Vilalbés, o fillo de doña Manola, Xosé Ramón de Xorima, que despois tamén levou a cabo iniciativas como Fiana Roca, como os da Baixo, e que nestes últimos meses fixo un traballo de investigación moi importante sobre a figura de Santiago Mato Vizoso. Vai nos explicar un poquinho o propio Xosé Ramón Vázquez Carreira. Boa tarde. Hoxe é un día fermoso para Vilalba. Xuntámonos neste acto diversas persoas e colectivos en homenaxe a Santiago Mato Vizoso, que foi músico, compositor e director do Orfeón Vilalbés e da banda municipal dende os anos 80 do século XIX. A súa actividade durante máis de 50 anos púxolle música a todos os actos relevantes da nosa vida. Santiago tamén participou das inquedanzas culturais do país e foi fundador e primeiro presidente da Irmandade da Fala Vilalbesa en 1916. Un home como a poucos. Viviu uns tempos nos que a música tiña que ser tocada ao vivo, cando aínda non existían medios para reproducila nin amplificala, polo que a importancia social dos que se dedicaban a ela era moito maior que na actualidade. Tempos nos que a vida era dura e as festas eran, con moito, os momentos máis importantes do ano. A banda, con Santiago á fronte, amenizou todas as da vila e a contorna. Celebracións nas que a música e o baile eran elementos centrais e imprescindibles, un lugar de encontro e galanteo, de divertimento da xente e de lecer da veciñanza. Ademais de facer a festa, había outras actuacións que tamén eran moi prezadas. Os concertos da banda na Alameda, o acompañamento das procesións, o son do órgano na igrexa, os grupos das veladas musicais e as intervencións en toda canta ocasión o requerira. Santiago poñía música á vida vilalbesa e tocaba e dirixía todo tipo de formacións para acompañar as tristuras e as delicias da xente da vila. Vilalba, daquela, dentro da súa modestia, estaba en plena efervescencia, chea de música, teatro e poesía, con iniciativas de todo tipo que procuraban o progreso na educación e na cultura, no urbanismo, no lecer, no comercio e nos servizos. Foi esa pequena Belle Époque vilalbesa que cadrou en gran medida coa vida de Santiago e da que foi protagonista destacado. Chega hoxe aquí varias iniciativas que por camiños diferentes conflúen nesta celebración. En primeiro lugar, a proposta do IESCHA pola que o Concello vende a aprobar poñerlle o nome de Santiago Mato Vizoso ao Conservatorio. Na súa entrada vense de instalar unha placa coa nova denominación que hoxe se inaugura. Compre resaltar que a Corporación Municipal aprobou esta idea por unanimidade, dando un exemplo de bo entendemento no recoñecemento da nosa memoria cultural e lembrando aquelo que recollía a prensa da época de que Santiago gozaba de simpatías xerais nesta vila. Por outra banda, a recente publicación do caderno número 12 do Instituto de Estudos Chairegos recupera a memoria e obra de Santiago nun achegamento á súa figura que reúne a información accesible a día de hoxe e a pon ao dispor do público. Tamén se ven de trasladar a Vilalba o piano que Santiago usou toda a vida e que se atopaba en Compostela na casa da súa bisneta Pepa Bamonde. Grazas á súa xenerosidade, este instrumento foi doado a IESCHA, quen o trouxo e cedeu ao pobo de Vilalba para que quede exposto de xeito permanente na entrada deste auditorio. E finalmente, para poñerlle o mellor remate posible a este acto, a Banda de Música de Vilalba, xunto coa Coral Polifónica Vilalbesa e a Banda de Gaitas Mato Vizoso, interpretarán por primeira vez en moitas décadas varias obras musicais de Santiago. Foron adaptadas polo director da banda, Dani Veiga, para traer ao presente unha parte esencial da cultura vilalbesa que se atopaba perdida e esquecida. Esta recuperación das obras dos irmáns Mato continuará nun futuro próximo coa posta en escena de Juan Soldado, o repatriado de Cuba, na que participarán a Escola Municipal de Teatro,
a banda de música e a coral. Non debo rematar sen agradecer o compromiso e esforzo de todas as entidades e persoas participantes neste proxecto, comezando polas agrupacións que veño de citar: banda, coral, grupo de gaitas e escola de teatro. Hai que dicir que nada disto sería posible sen a colaboración da familia, os Bahamonde García de Vilalba, que custodiaron e doaron á Real Academia Galega as obras e documentos dos Mato Vizoso que conservaban dos seus devanceiros, ademais de doar o piano de Santiago. Eloni Mato, de Compostela, que guardaba a versión de banda dos cantares de Vilalba pertencente ao seu pai, o vilalbés músico e compositor Rosendo Mato. E quero facer unha garimosa lembranza do finado José Luis García Mato, neto de Santiago, escritor, poeta e cronista da vila, que non cansou de reivindicar a figura dos Mato Vizoso en numerosos artigos nos que recolleu boa parte da información que chegou aos nosos días. Sen dúbida, estaría moi feliz de vernos aquí facendo esta homenaxe. A nosa gratitude tamén para o Concello de Vilalba, que colaborou activamente neste acto e dispuxo todos os medios solicitados para a súa realización. E a título máis persoal, debo dar as grazas ao profesor e musicólogo Xavier Groba, aquí presente, que despertou en min o interés por Santiago Mato e foi apoio importante para poder realizar o traballo que asino no caderno de estudos chaireros. Por último, grazas tamén a toda a xente do IESCHA e á súa presidenta Marisa Barreiro, boa e bella amiga, que me convenceu e animou para facer o estudo sobre Santiago. Hai 100 anos, nestas datas de febreiro, a prensa daba a triste nova do pasamento do que foi pai da música en Vilalba, tanto pola importancia e a época das iniciativas que liderou, como pola cantidade de persoas que se formaron ao seu carón. Esta é a nosa homenaxe á memoria de Santiago na compaña do seu irmán Manuel. Dous vilalbeses cultos e inquedos que pensaron hai máis dun século que nunha pequena vila do interior de Galiza calquera cousa era posible. Moitas grazas.